boas tardes. Hoxe está con nosco Xesús Vázquez, un dos persoeiros importantes da sociedade luguesa e, sobre todo, da sociedade civil. Para elo, e antes de comezar, Alexandra Pintado vai a facer unha pequena semblanza da súa traxectoria vital. Xesús Vázquez Varela naceu en Lugo, estudiou Maxisterio e Pedagogía e foi xefe de gabinete do Conselleiro de Sanidade entre o ano 88 e ata o ano 90. Foi e é un dos impulsores dos movimentos veciñais. Foi presidente da Confederación Galega de Asociacións de Veciños e tamén foi impulsor dos Premios Milagrosista do Ano, uns premios anuais que se entregan a persoeiros que destacaron polas súas actividades a prol de Lugo. Na actualidade é presidente das Asociacións de Veciños de Lugo e vocal da Federación Galega de Comercio. Cando lle tocará de novo presidir a Lugo a Asociación Cogabe, a Asociación a con a, a Cogabe. Cogabe. Bueno, a Cogabe a verdade é que a, a Cogabe é a Confederación Galega de Asocios de Veciños e ata que precisamente Lugo acabou a presidencia digo Lugo e non a miña persona, pois pues sempre se repartían Coruña, Vigo, Vigo, Coruña, Coruña, Vigo. Bueno, efectivamente hai que reconhecer que Vigo sobre todo é a cuna do movimento vicinal, pero mmm, en Lugo rachamos un pouco con esa con esa dinámica, non? E por que non outros que non foran Vigo e Coruña poderían ou deberían de estar ao frente da Cogave? Isto plantexámolo hai uns anos e Lugo asumiu o reto de liderar o movimento de señal, algo que recaeu na miña persoa. Eu creo que é importante pasar polos cargos porque un sabe o que é, non? E a partir de aí, pois, estableceuse que, que os turnos foran rotativos e que Ferrol, Ourense, que é ahora mismo que en dirixe o movimento oficial de Galicia pois pasen pasen por, por, por la dirección de Cogave despois vai a trasladarse a Pontevedra a Seda, a Ferrol, tocará a Lugo por suposto, e bueno, eu creo para resumir e concluir, que rachamos un pouco con esa dinámica de que todo se focalice en Coruña e en Vigo, e de que outros movimentos veciñais, o de Lugo xa un movimento, hombre, hai que recoñecer, non? Insisto, que Vigo é a cuna do movimento veciñal reivindicativo, pero outros movimentos veciñais tamén son importantes e teñen algo que dicir. Por iso é a cuestión de que se xa rotatoria e non haxa eleccións, porque sempre primarían as grandes cidades. Sí, además ¿no? sí, ademais había un sistema de elección no que cada, cada asociación tiña un voto. ¿no? Aquí, digamos que cada asociación sería un membro e, como tal, pois pues, tería un voto. Entón, primaríase aquelas federacións eh, que tuveran maior número de asociacións. Cambiámolo agora, nos estatutos e no orden interno, de forma que xa non se vota por número de asociacións, sino que cada certo número de asociacións significa un voto. E téndese ademais, a conseguir o consenso, non o conseguir maiorías, sino a tratar de consensuar. Estamos en un momento en que eu creo que é importante máis a unión que tratar de que predomine un sector ou unha tendencia sobre o resto. Sí, agora mesmo está Eladio Fernández. Eh, eu sí, queria preguntar por ele porque quen nomea é a propia asociación, a asociación ou a propia provincia quen lle a quen lle toca, non? Si, sí, efectivamente to, mm, o turno rotativo de Lugo eh, correspondíalle a, a Ourense e Ourense mm, estaba un pouco en en dúbida de de nomear a, a Manuel Carnero, que o presidente da Federación Limiar, da Federación do Ourense, unha federación que, como a nos, ten carácter provincial. Digo isto porque hai federacións que teñen carácter comarcal ou local, outras si o teñen a nivel provincial, como é a de Lugo e a de Urense, e Manuel Carnero decidiu que un home pois, xoven, como é o caso de Radio Fernández, que además ten unha traxectoria política ás súas costas, como digo, un home xoven, eh, pois que asumise o reto de dirixir a Cogave. Además, son períodos cortos, Eu estuve en dous períodos de dous anos, catro, Eladio Fernández, en principio, vai estar un período de dous anos e logo vai se trasladar a Pontevedra. Cal é o poder eh, real do movimento veciñal en Galicia? Chámanos moitos políticos. <laughs> bueno, pois pues eu creo que... Bueno, a pregunta é complicada, non? É complicada porque, en principio, a ver, para moitos políticos podemos ser algo algo molestos, non? Porque eh, somos esa a ver, entre comillas, esa mosca cojonera que moitas veces pues, pois, di aquelas cousas que non lle gusta escuitar os políticos. Porque nosotros non estamos precisamente para dicir oi, que bonito, que ben, que extraordinario. Nosotros estamos moitas veces para levar a voz dos que non teñen voz. Nosotros estamos para dicir que hai unha carencia de servicios, que hai unha carencia de infraestructuras, que hai un déficit de servicios sanitarios, que hai unhas carencias educativas, En fin, aquelas cousas que a xente no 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 seu vivir diario nota que que non está á altura do que demanda, non, como cidadán. Entón isto pois hai políticos que lles molesta, porque o político en geral o que quere escoitar loumanzas, alabanzas, non? Outros políticos, e aí depende do talante de cada un, pois son máis participativos e dan, digamos que máis cancha o movimento vicinal. Eu creo que depende un pouco das persoas. E así, a nivel de Galicia, a miña experiencia de 4 anos dirixindo o movimento vicinal de Galicia, pois, pues, home, eu atopeime de todo. Eu atopeime con alcaldes. Por exemplo, estou pensando agora no alcalde de Pontevedra, pois, co que era facilísimo entenderse. Atopeime, por exemplo, pois, co presidente da Diputación de Lugo, que marcou un hito, non? O, tema dos orzamentos participativos. Atopeime con outros, vamos a esquecer o seu nome, co que era complicadísimo entenderse. Atopeime con xente que non conseguí nin que me recibira. Por exemplo, a señora consellera de Sanidade, pois estuve en tres anos esperando que me recibira, polas carencias do ULA. Non tuvo nin a dignidade de escuitarme, non? Bueno, quero dicir un pouco con todo isto, que os movimentos veciñales a veces somos molestos, pero nosotros non tratamos de molestar a nadie, tratamos de aportar, de suxerir, non tratamos de sustituir a un concelleiro, a un diputado, somos perfectamente conscientes que a esas personas elexiunas unha democracia eh, directa dos cidadáns e hm, temos unha frase que o resume moi ben a tua pregunta, Alejandra, que a democracia representativa sexa tamén unha democracia participativa. É dicir, que os cidadáns non se xamos unhas persoas que nos limitemos a votar cada 4 anos. Que día a día os políticos conten con nos. Pero logo, eh, en teoría, eh, eh, os políticos son os que defenden os cidadáns, os Debería. que propician, non? co cual, podríamos dicir que o movimento veciñal é un movimento para defenderse dos partidos. <laughs> bueno, é co... cidadáns. <laughs> É, é, é complicado e é difícil. Mira, Eloi, eu moitas veces digo unha frase, digo que nosotros, no movimento veciñal, somos funambulistas. É dicir, esas persoas que andan no alambre e no alambre no sentido circense, circo, non? e que teñen que tratar por todos os medios de non caerse, non? Porque despois, por outro lado, tamén, temos que financiarnos. E esos mesmos políticos, os que lles vamos a dicir, pois que hai unha carencia no aspecto sanitario, educativo, de infraestructuras, temos que pedirles que a súa vez nos, nos financien. Entón, é, mm, é un tema realmente moi complexo, é moi difícil, donde xoga o talante da persona e donde mm, ata que punto pois ese político ou ese dirigente veciñal pode chegar donde está, digamos, pois o respeto, a tolerancia, non sei, é realmente complexo, difícil esa, esa relación, pero bueno, eu teño que dicir, con isto remato, non? polo que respecta a esta pregunta, que é unha experiencia de moitos anos xa na Federación de Lugo, quizás demasiados, é, en dous períodos na Federación Galega, eu teño unha experiencia realmente gratificante. Ten con políticos de todos os signos, e en Xelal, como digo, teño unha experiencia francamente gratificante. Home, con algúns pois é complicado entenderse, non? Estou pensando agora, por exemplo, pois non sei, co presidente da FEGAN, tratei por todos os medios, pois de conseguir establecer pois unhas unhas comisións para tratar de de achegar os orzamentos participativos nos concellos e tal, e non consiguen pasar da primeira xuntanza, non? Pero bueno, depende un pouco tamén do talante da persoa. É dicir, se a persoa cree ou non cree na democracia participativa. Unha das misións das asociacións de veciños é, eh, é procurar que a defensa eh, ou sea, a defensa dos cidadáns. Por exemplo, a tantas compañías eléctricas como as de telefonía abusan da súa posición de forza. Senhora, eh, como actúan contra delas? Bueno, nosotros aí o que estamos facendo, no caso de Lugo, además, vese, ou polo menos intentamos que se visualice. Vamos a ver, isto é quizás un pouquiño máis oxeto do que son as asociacións de consumidores. Como en Lugo. digo non hai, non é que non haxa, pero non se visualiza unha asociación de consumidores forte, cousa que si hai en outras provincias, eh? teño que dicilo. Entón, os movimentos veciñais estamos asumindo, pois a veces, este tipo de reclamacións. tipo de reclamacións que moitas veces corresponde, xa digo, máis ou mellor a asociacións de consumidores. Pero, bueno, donde está a diferencia entre un veciño e un consumidor? Se un veciño é un consumidor, e un consumidor é un veciño. O sea, as diferencias non, non existen en ese sentido. E temos feito campañas, pois, por exemplo, eh, campañas algunhas exitosas. Por exemplo, non sei se lembrades, cando no consumo eléctrico se cobraba un mes se leía o contador e outro se, se cobraba Por estimación é decir, O que estimaban as compañías eléctricas Que tú deberías de consumir Ese debería ser algo moi relativo Aí fixamos unha campaña moi forte E conseguimos que se cobrara Realmente por consumo É dicir, que se leeran os contadores É unha palabra No tema, por exemplo, da telefonía Bueno, pois pues as, as, eh, A deslocalización O non contestar Incluso a veces a reclamacións a veces eu creo que o veciño, o consumidor, vese, vese orfo, non? Porque tú recurres a consumo, recurres a xunta de Galicia, recurres aos concellos, recurres a SOMIC, e veste orfo ante esas multinacionales, esas grandes empresas, ves que é moi difícil que te defendan desos de abusos cando tú consideras que está sendo eso, o xeto dun abuso. Aí estamos as asociacións de veciños que tamén, tamén o teño que dicir, moitas veces nin a nós mesmos nos fan demasiado caso. Eh? Tampouco creades que somos a panacea para resolver todo este tipo de cousas. Por que? Pois pues porque detrás desto de a veces hai intereses grandísimos. Porque hai empresas, lobbies, agrupacións e entidades que teñen un poder que é moi difícil loitar contra elas. Mm. Pero bueno, en todo caso, nós somos algo, algo quijotes eh, tratamos pois pues, de, de, eso, de loitar polo interés de cada un dos veciños. A ah, fío desto, de eh, ahora mismo, ah, non sei en que posición está a Federación de Vecinos con respecto ao canon de, do lixo este que tiña que devolver o Concello, eh, uh -huh. que se está demorando. En que situación está a, a Federación? Bueno, no tema da folga do lixo, o meu compañeiro Fernando Rois, que é o voceiro da Federación Lucas Augusti, fixo un seguimento pormenorizado e, e constante durante todo o verán dunha folga que, que, bueno, que se eternizou e que tristemente nos levou a, a ser pois pues de moitos telediarios, de moitas emisoras e de moitas portadas de, de periódicos, e nosotros sempre dixamos o mesmo Dixemos, bueno, pues unha vez que se finaliza a folga, unha vez que os traballadores acaden un acordo, unha vez que se consiga pois pues, rematar o tema da folga do lixo, evidentemente, un servicio que non se presta, non se pode cobrar. Eu creo que se está demorando demasiado o de que non se devolva eh, o que se cobrou no seu día. Eu entendo que, indebidamente, hai a promesa do alcalde feita pública de devolver esos cartos que son cartos dos cidadáns de Lugo e o agardo co alcalde cumpla a súa palabra parece ser que son cuestións de procedimento administrativo e, bueno, a a cousa é que non me ofrece dúbida é dicir, non se pode cobrar por algo que non se presta a nivel de servicio os cidadáns teñen toda a razón a reclamar esa devolución e eu agardo que máis que tarde se proceda a devolver o que é de quem pagou algo polo que non se prestou o servicio. Eh, na siguiente bloque de preguntas eh, mm. bueno, como tres vetores fundamentais no movimento veciñal a CIOs, por un lado que preocupa moitísimo a sociedade o tema da educación o tema eh, do servicio social e o tema da sanidade vamos Correcto. a comenzar polo primeiro e, e vosted, además que traballou eh, no, no, no eido da educación Eh, que lle parece neste momento que hai poucos recursos aos colexios concertados e aínda peor aos colexios que segregan por sexo? Bueno, a ver, vamos a empezar pola primeira parte. Efectivamente, eu acabo de xubilarme acolléndome todavía a esa, vamos chamarle, prerrogativa porque non mm, deixamos de ser un pouco privilegiados, que nos podamos xubilar os 60 anos os docentes con 35 anos de servicio. Eu levaba 40, pero bueno, non deixamos de ser uns privilegiados, dada a situación laboral na que está este país. Vamos entón pola primeira parte. A parte... Eh, que se refere, creo que comentabas, aos colexios concertados. Sí. Bueno, eu, evidentemente, funcionario durante 40 anos da administración pública, son un ferviente defensor dun ensino público, dun ensino público de calidade. Entendo que, evidentemente, nunha, nunha Constitución que garantiza a libertade de ensino, entendo que existan colexios concertados e entendo que existan incluso colexios donde nesa libertade de ensino a xente pague por ir a un determinado colexo que ten un ideario concreto que elixen os pais de seus alunos. O que non podo entender é que os colexos concertados detraigan fondos necesarios, imprescindibles para unha enseñanza pública de calidade. Entón, para resumir esta primeira parte, primeiro, temos que destinar os recursos o que os temos que destinar, que é a prioridade básica, un ensino público de calidade, donde se está sufrindo múltiples recortes nestes últimos, nestes últimos anos. Recortes en que sentido? Pois mira, eh, polas últimas leis do goberno Rajoy, Non se repón profesorado, non se sustituye, cada vez as plantillas son máis cortas, cada vez as ratios de profesor alumno son máis elevadas. É dicir, todo eso, evidentemente, vai en detrimento da calidade de enseñanza. E, sin embargo, eu non vexo que se detraigan recursos aos colexos concertados na mesma proporción. Que quero dicir con isto? pois que de alguna maneira se está instrumentalizando a favor da concertada e en contra da pública. Algo no que eu non estou de acordo. E respecto á segunda pregunta, na que además, ou a segunda parte, na que además hai unha sentencia, non? Houve varias sentencias, mm. algunhas incluso contradictorias. Efectivamente. A segregación por sexos. Eh, sentencias, sí, incluso algunha delas, como digo, contradictoria. Eu, a verdade, Será que en 40 anos aprendí un pouco Eu non podo entender Como un colexo Segregue por sexos Os nenos e as nenas Como non o podo entender É como mm, bueno, A sociedade eu creo que non demanda eso Pois non comprendo A postura mm, Por certo do meu homónimo Que se chama sí, e apellida como a min sí. eh, Que afortunadamente xa non é conselleiro Pero bueno, supoño que o actual siga a mesma linea e eh, non podo entender, non podo entender como defendía esa opción porque a sociedade, a sociedade actual, evidentemente que non demanda eso. Eu unha opción determinada segregue eh, ese tipo de alumnos. Cuidado, podo entender que o segregue. A ver, entendámonos. Pero non que reciba subvencións públicas. É dicir, o podo entender que o segregue que un determinado claro. pais os leven ali e que paguen. Pero non que ese colexo reciba fondos públicos segregando alumnos. Por moito que algún tribunal diga que iso é constitucional. Tamén no oído dos servizos sociais, eh, nomeadamente o tema da dependencia, preocupa de xeito especial. Eh, este país ten realmente capacidade para constituirse como un estado real de benestar, como plantexou no seu día o ex-presidente Zapatero? Vamos a ver, eu creo que a lei de dependencia eu non sou un experto en servizos sociales. Por tanto, vou a dar a opinión pois un cidadán normal, corriente, incluso se se quere vulgar, pero que fala con moita xente. Eu creo que a lei do presidente Zapatero e o seu equipo era unha lei tremendamente ambiciosa. Xa sei que moitos, algúns, unha parte, dos que me estén escoitando dirán, sí, dice moi ben ese señor que está falando, pero foi unha lei que no seu día non se dotou de orzamento para levar a cabo. Certo? certo, é certo. Pero naide pode negar que era unha lei tremendamente ambiciosa. E era unha lei tremendamente protetora de sectores moi desfavorecidos. Entón, para min, como tal lei, e xudgándoa no sentido eh, legislativo, unha lei de 10 Respeto aos recursos económicos, home, pois eu teño que lamentar, eh, son queixas que a veces recibimos no momento de señal, que o xa xente, por exemplo, que leve tres anos sin valorar, que o xa xente con axudas aprobadas sin recibir, é que logo, ao final, digamos o de sempre, é que non hai recursos. Bueno, mira, no tema dos recursos hai unha cuestión. Recursos hai, o que hai que establecer é unhas prioridades. É dicir, isto é como cando falamos do ULA, non? É que, é que non hai recursos para a hemodinámica non si que. Bueno, eu podo entender que, unha determin, que un determinado investimento pois non se pode conquerir nun determinado plazo. E o mellor axa que prorrogalo, prorrogalo, perdón, pois non sei, unha carretera, eh, un determinado investimento, incluso cultural. Pero en un plan de prioridades, Eu creo que a sanidade primeiro, porque é a vida, a educación, que é o futuro, a dependencia, as pensións, teñen que ter prioridade sobre cualquier outra cousa. Entón, para min, en un plan de prioridades, é posible levar a cabo a lei de dependencia. Si a priorizamos sobre moitas cousas, moitas innecesarias. É que non se pode recortar en publicidade. É que non se pode recortar en moitas cousas que consideramos innecesarias. Seguro que sí. E iso pode ir a favor do que non estamos levando a cabo. E o terceiro vector, o terceiro pata deste, desta silla é o sanitario. Non vamos falar de momento de hemodinámica, que falaremos a continuación, pero como como sinte o movimento vecinal, ca xente que fala de eh, como está a sanidade na provincia de Lugo? Vamos a ver, eu creo que temos unha, unha gran sanidade tú e Eloi, falábamos aí un momentiño de que eu tive que pasar unha experiencia fora, fora incluso de España dunha operación, e aí, recientemente, hai pouco tempo, e, e tamén foi unha vez máis cando te das conta de que aquí, en España, en Galicia, en Lugo, eu creo que temos unha gran sanidade pública, unha extraordinaria sanidade pública. A min impresionoume o que vin hai pouco con Francia, eu creo que temos unha sanidade pública de maior calidad, incluso pero unha sanidade pública que últimamente nos la estamos cargando. Por que? Pois porque cada vez repuñemos menos plazas, cada vez contratamos menos enfermeras, cada vez temos mm, menos médicos en proporción, me refiero. Cada vez derivamos máis á privada, cada vez concertamos máis ca privada, entón, claro, todo iso, que objetivo ten? Pois, hombre parece que o objetivo que ten é de que nos fagamos a idea de que non é tan boa a nosa sanidade, de que temos que ir, pois eso, tendo un seguro privado, tendo un concerto privado, de que os hospitales privados, pois eu nego má creer en eso. Eu sigo pensando que temos unha sanidade pública de unha calidade excepcional, pero que temos que potenciala, que temos que mimala. Eu vexo todo, hoxe mesmo leía a entrevista con, con Alfonso de Xermolos, preguntabanlle pola experiencia da súa estancia no ULA. Estaba lendo hai, pouco a entrevista, dicía, bueno, independentemente de outras cousas, non? dicía, gratificante no sentido, no trato, no personal, na relación co personal sanitario, excepcional, Ecia, as instalacións do ULA, unhas instalacións magníficas claro, o que non podemos ter é instalacións vacías o que non podemos ter é camas pechadas o que non podemos ter é especialidades eh, que non funcionan pero eu son un defensor da sanidade pública creo que temos unha gran sanidade pública dunha gran calidade agora si, sí, faleme de como está o tema da hemodinámica 24 horas para a provincia pois mal mal porque levamos moito tempo loitando e a verdade é que temos que facer pois, unha autocrítica e dicir que levamos conseguido moi pouco. E, bueno, unha persoa dirá, bueno, é para eso loitan ustedes tanto, é sacan tanta xenta a rúa. Pois sí, tristemente, pois levamos pouco conseguido ou pouco conquerido. Quero lembrar que hai ata hai aproximadamente un ano, máis ou menos, éramos a única provincia de toda Galicia que non tiñamos hemodinámica. É cousa curiosa, porque eh, tiña tiña de todos os cidadanes galegos, incluído o Sourensans, que é o nosso digamos, a nosa Preferente. referencia. por número de habitantes, por dispersión, población envellecida, bueno, por toda por todos esos factores, non? Bueno, pois Ourense tiña hemodinámica en no horario de mañán e outros como digo, hasta aí aproximadamente un ano, éramos a única provincia que non tiña ni unha sola hora de hemodinámica. Ni unha. Vale. Conseguimos que nos puxeran unha hemodinámica de 8 a 3, o que lle chamamos nos hemodinámica en no horario de oficina, pero claro, é insuficiente. A provincia de Lugo, pois é unha provincia que ten unha dispersión na población tremenda, unha provincia Donde as distancias quilométricas son moi grandes vamos a ver un, un caso que é ilustrativo non? din as personas que entenden os cardiólogos que ante unha angioplastia creo que se chama decir mm. cando hai que unha arteria que que, que bueno hay que actuar sobre ela porque hai un coágulo porque, bueno que se necesita como máximo actuar en 120 minutos bueno eu creo que as persoas que nos están escuitando entenderán facilmente este exemplo gráfico. Cantas persoas de aldeas de Fonsagrada, Navia de Suarna, Cervantes, Caurel, eh, bueno, de moitas aldeas da provincia de Lugo poden chegar pola tarde ou pola noite a Coruña en 120 minutos. É imposible, porque vas ao centro de salud, este deriva a tua ula ou vas ula directamente, a súa vez tratan de estabilizarte e mandan a coruña, e dicir, é que é imposible. Entón estamos falando de vidas humanas, estamos falando de que moita xente morre polo camiño. Estamos falando de que no mellor dos casos moita desa xente que ten a desgracia de darlle pois, pues, ese problema pola tarde ou pola noite, queda con graves, con gravísimas secuelas. Incluso fallece ao cabo de un, dous, tres anos. Entón, din os cardiólogos, os especialistas, as, a sociedade de cardiología, que temos o suficiente número de angioplastias. Mirade, un dato concretísimo. Temos o mismo número de angioplastias o ano pasado, tivemos o mismo número que Santiago exactamente o mismo número. Vale. Pois en Santiago funciona a hemodinámica 24 horas e en Lugo 8. A alguén se lle ocurre plantexarse reducir a terceira parte o número de horas de Santiago? Eu creo que a naide, no seu sano suicio. É porque se nos castiga a Cando temos o mesmo número que Santiago. Bueno, esa é a situación da hemodinámica. Eh, é falando outro día con un médico, amigo meu de Santiago, decía que o problema non é tanto eh, político, sino de algún persoero importante oh. eh, xefe eh, de servizo <laughs> que parece ser que non dea o seu brazo a torcer. No? Que, que di, Dicía mais, que isto se vai a solucionar no momento que este señor se retire posiblemente eh, que ademais vai a ocupar o seu posto irmão de outro médico que que, eh, que está en Lugo, co cual aí podría haber un entente para eso. Pero non ten suficiente forza, ou que forza ten ese señor para que nos castigue a, a, a esta historia? Amén de que, claro, cantos máis casos vexe a millor, etc. etc. ¿no? Bueno, eu, mira, eh, Eloi, vamos a ver, eh, levamos, porque non quero personalizar, eu son un, un máis, non? Levamos en esta loita, pois, tres anos, prácticamente. Por certo, unha loita na que quero dicir que eu non a empecé, empezou o doutor Miguel Ángel González, por ao que quero ter pois un recordo non emocionado, porque falece, faleceu, sí, faleceu sí. Ame que tiña cancro cando empezou esta loita con nós, que sabía que iba a morrer, e que fixo famosa aquela frase que dicía se si non llega para mí, que llegue para outros. Mm -hmm. Eu non sería capaz de dicir esa frase. Bueno, Pois é que me emociona, non? Mm -hmm. Recordar aquelas palabras. Ben, despois de tres anos, eu cheguía a varias conclusións. Unha delas é que, en esta loita, por conseguir radioterapia, porque a xente non vai vale a Coruña a recibir 30 sesións de radioterapia, e que tiña que facer 12, 13, 14 mil kilómetros, indo desde, a, desde o sur, mm -hmm. desde a montaña, para que a xente non morra a altura de Guitiriz, para ir a facer unha angioplastia a Coruña. Bueno, pois pues eu cheguei a varias conclusións. Unha delas é que eu non tiña evidentemente probas, non? Pero que aquí hai uns intereses tremendos en todo isto. Tremendos, non? Tremendos, que están facendo posible, pois pues eso, eh, esta situación. Tú refiriste a unha persona moi concreta, eh, pois pues é posible. É posible, é posible que esa tamén sea outra da razón. Pero no fondo de todo isto temos que pensar unha cousa. Quen ten o poder de cambiar esta situación? Pois ten unha señora, que é a señora conselleira, a señora Rocío Mosquera, e ten un señor que nombrou a esa conselleira. Por certo, un señor que hai 4 anos cúmplense este mes de marzo. No ano 2011 nos prometeu, estou me referir ao presidente da xunta, os servicios no ULA eu estaba en esa inauguración me pediron que fora a inauguración do ULA e fun e eu escoitei a Alberto Núñez Feijó que, que dixo nos próximos tres meses, isto era marzo 2011. do 2011 antes das eleccións dixo, se licitarán os servicios de hemodinámica, medicina nuclear e radioterapia eu creo que nos temos que acostumbrar a que acabouse isto de andar prometendo cousas e que non pase nada O sea, eu digo aquí todo o que se me sí. eh, pase pola cabeza. Eh, ali estaba Fraga, ali estaba Hernández Cochón, ali estaba un montón de personalidades de todos os signos políticos. E, mm, bueno, ali escuitamos aquela promesa e dixen, bueno, o mellor non son tres meses, son catro, son cinco. Pero é que pasaron catro anos. Que pasa? Que aquel día que fixo a promesa era consciente de que non iba a cumplir. Ou, que sería máis grave, Engañounos a todos conscientemente. Bueno, eu non quero pensar eso, pero o que sí está claro é que somos a única provincia que non ten radioterapia. Orense ten radioterapia. A ver, por que unha provincia que ten 25.000 habitantes menos que Lugo ten radioterapia? E nós non, non, por que? Cal é o criterio para que nós teñamos que ir á Coruña a radiarnos? cando temos aquí o búnker, as instalacións, todo, todo. E, eh, non, non, pois pues ustedes a la Coruña. Pero bueno, eu non entendo, verdad? Non entendo. Cambiando de ido, falaba hai uns días da desatención que hai en Lugo no tocante os trenes de proximidade. Eh, mm. como debería estar organizado este servizo? Pois pues mira, efectivamente, eu nacín ademais preto da estación, que nací en Castelo, e, eh, o sea, ao pasar a Ponte da Chanca, e eh, teño antepasados que foron ferroviarios porque Castelo, Barre da Chanca pois, pues, fundamentalmente estaba habitado por ferroviarios claro, porque era sí. a tendencia natural meu avó foi ferroviario morreu nun choque de trenes ademais eh, meu padriño era factor de Renfe Quero dizer que teño unha, unha querencia hacia pois, pues, ver o tema da Renfe cunha cun certa simpatía ¿no? tú vas hoxe á estación de Renfe e e é realmente penoso. A impresión que ten o viaxeiro que por primeira vez chegue a Lugo a esa estación que cullimos a Loipe o país a, a Milixuntos, ¿non? Bueno, pois pues, a a primeira impresión que te é tristísima, é dunha ciudad morta. Porque mira, todos os edificios, incluída a vivienda do xefe da estación que está ali ao lado, todos aqueles galpós onde estaba paquetes presto, está todo pechado, todo. Por non ter, non temos nin cantina. Mira, vou vos poñer un exemplo. Hai aproximadamente un mes eu fui a Barcelona a facer unhas probas, unhas probas médicas, eh, fun no Alvia, no tren este que vas pola noite dormindo, ves dormir. bueno, eh, entón ancho periódico. Bueno, pues para comprar o periódico paran en Monforte, porque en non poden comprar o periódico. Non hai ninguna cantina, así non está todo. Es decir, está é... billetes porque se no se pode, é un desastre. Es <laughs> decir, entonces fálanse moito do ave, non? un unha noticia que non é noticia. Mirade, o 5 de outubro deste ano cúmplense 140 anos que chegou o primeiro tren a Lugo. 140 anos nos vamos a cumplir este efemérides do primeiro tren que chegou a Lugo hai 140 anos bueno, pois eu creo que está a estación como daquela sí, máis ou menos 140 anos hoxe a estación de Lugo é un apeadero e nos dicimos está ben o tema da estación intermodal está ben o tema do AVE bueno, o AVE vamos loter se algún día o temos porque somos paso hacia Coruña senón non o teríamos. Pero nos pedimos que Lugo teña unhas líneas con Santiago, polo tema universitario, con Arense, é eh, dicir, unhas líneas de corto recorrido competitivas, con uns horarios axeitados, con unha comodidade, con un billete competitivo, que o tren recupere o tránsito non solo de viaxeiros, sino de mercancías, co perdeu totalmente. Oxe, o tema de mercancías teñen as empresas de tránsito terrestre. Non hai prácticamente ni servicio de taxi ali a entrada, hai dos ou tres, non funciona a cantina. Non solamente eso, pedimos un plan urbanístico para todo o entorno do que é a estación. Oxe, todo aquel tránsito que viña da Renfe, aquelas fondas... Uh, do París, todas aquelas... Uh... sí, todas que había por, castel... por Castelao arriba... Eh, está todo morto, París, está, todo rápido, está todo morto, eh. está todo pechao. É dicir, é unha imaxe de tristura. A mesma rotonda onde está aquela no Conde sí. Fontao, non? Dá unha imaxe dunha, dunha estación que parece algo lúgubre. Dicimos, hombre, revitalices eso. Crees un plan urbanístico. Eh, para ir a Coruña, a mí pasoume non hai moito, eh, foi a Madrid, colleme unha nevada, teño que meter o coche no tren para que mo traiga, bueno, por pois un che deixan un coche en Lugo, Tes que ir a Coruña, nin eso che vais en Lugo, pero vamos a ver, que pasa? Que somos xa non de terceira, de, de cuarta, de quinta, necesitamos uns políticos que luiten por nós. Entonces nos pedimos un tren competitivo, un tren cómodo, e En este albia que eu vos dicía, Ora, de incomodidades, estreito, un, un servizo, mire, se pode daruste unha ducha. Si, mire, pero es que es que non que, entras en la ducha. Pero que que é isto? no século XXI lo 21. Son as diligencias do 18. Máso ou menos. Que faltan Lugo aparte dunha boa estación de ferrocarril. Eh, que xa que facer xa? Bueno, pois tantas pues, cousas. Claro, Moitas cousas, <laughs> non? Vamos a ver, é eh, unha das cousas que, que voto de menos, a ver, é unha cousa moi etérea, moi ambigua, non? Eu creo que temos que empezar a ter, mm, a ao mellor moita xente non espera que eu diga isto, o orgullo de ser de Lugo. Non? Pero tú vas a outras cidades. Eh, hai ese, ese sentimento de, de orgullo que teñen os coruñeses que eu, cuidado, non, non é precisamente que os teñan entre os meus máis eh, digamos eh, admiración admirados, pero si sí lle reconozco ese sentimento, eu creo que temos que ter un sentimento de defensa, de admiración E, sobre todo eso, de defensa da nosa cidade Ese espírito que nos chamamos do milagrosismo Cando falamos do noso barrio Eu creo que hai, hai que ter ese espírito do lucensismo Da defensa de Lugo, da provincia, do noso E que nos temos tantas potencialidades como calquera O que pasa que moitas están sin explotar Despois, a nivel de infraestructuras Hombre, pois pues é evidente que hai grandes carencias Evidentemente, nosotros necesitamos un intermodal, nosotros necesitamos un museo da romanización. Lugo tiña que ser o gran foco, o gran punto, pero fillaidube o que digo, de España, da romanización, o que foi eh, realmente o lugar onde estaba a legio a legión romana que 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 aquí e non estamos explotando eso con un cuartel de San Fernando, que que eso é é, eh, bueno, é un auténtico desastre, non? Cando pasas por ali. Necesitamos o ave, necesitamos, nun cabe dúda, a Ronda Leste, necesitamos importantes infraestructuras, necesitamos creación de empleo, necesitamos cos nosos xóvenes, ese, ese valor engadido. Eu comentaba aí pouco o presidente da Diputación dun tema que recolleu nos orzamentos participativos, que era primar os millores expedientes do campus universitario. Que a Diputación collera todos os anos os 25 30 millores expedientes e os puxera a traballar aquí en Lugo. É dicir, non só que non nos podemos permitir é que os millores veterinarios, os millores ingenieros forestales, que todos os anos se nos marchen, porque se van todos os anos. É dicir, estamos formando xente e gastando un montón de diñeiro para que os aproveiten outros. Temos un campus que pasou de 10.000 alumnos a 5.000. É dicir, hai, hai cousas que temos que cambiar. Hai que mellorar o sector agrario. Nosotros sempre estuvemos relacionados co mundo do campo. Eu antes estaba facendo unha, unha visita co, co alcalde, con Regina Polín, á Plaza da Milagrosa. Vais instalar ali unha estatua, así tamén vos lo anticipo. E é de que? E dicíame, relacionado co mundo do agro, que nós vimos casi todos do rural. É a gran característica de Lugo, non? Bueno, pois oxe as explotacións agrarias que tuveron unha reducción prácticamente a mitad. O están pasando francamente mal. Bueno, si ichi sigo dicindo cousas que necesita Lugo. Ben, pois pues vamos cambiar de xa, rematando, vamos a ir á política. Eh, están aí eleccións municipais aí xa sí. a volta da esquina. Eh, había unha gran mm, concentración de xúbilo porque iba a haber unha unha nova formación esas pa, plataformas mareas, como se que a chamar. Eh, a día de hoxe está todo eh por facer, o sea, faltan menos de dous meses porque hai que descontar que están aí xa as vacacións de Semana Santa. Que lle parece en, en que situación está eso e se eso pode acabar algún resultado? Bueno, vamos a ver. Eu creo que estamos asistindo, eu non sou un analista político, pero bueno, como simple cidadán, eu creo que estamos asistindo a un cambio total e absoluto pois da representatividade política. E aqueles partidos tradicionales que non queiran darse conta disto están condenados a pagalo. Aí está ou están os resultados das eleccións andaluzas. Aí supoño que van estar os resultados das municipales, das próximas xerais, autonómicas. É dicir, hai un hartazgo, un cansancio da xente dos partidos tradicionales que non dan resposta, creo eu, a moitas das demandas da xente. Hai un cabreo generalizado, xena, e moita xente. Eu entendo perfectamente o, o cabreo da xuventude. A ver, vou dicir algo máis que o mellor non debería de dicir. Eu, se si tuvera menos de trinta e tantos anos, votaría Podemos. Pero non se vai presentar. Bueno, eh, non sei sé si se se presenta con algúna marea. É o... dicir, eh, eh, a mí cando a xente me dice pero vamos a ver, pero tú entendes a esos de Podemos que non teñen programa, que non teñen... Eu entendo cabreo da xente. Como non vou entender? É eh, dicir, cando tú ves que a xuventude mellor preparada da historia do país está condenada a que lle paguen 500 euros o que ellos pagan, donde ellos pagan e cando ellos pagan... E dices, bueno, pero vamos a ver é o sistema non dá resposta realmente ou as respostas que debería dar entón a xente, pues, pois, ten un cabreo ou dos desahucios ou dos desafiuzamentos, vamos dicir, mm, o tema é tú ves os beneficios das, das empresas do IBEX cando ves que a xente hai xente que se está morrendo ca fame cando ves que nunca houve tal número de pobres como hai actualmente e ves al consejero del banco no sé qué o por no citar nomes, al presidente del grupo no sé cuántos que te dice que incrementó sus beneficios en el porcentaje de no sé qué, y obtuvo no sé cuántos miles de millones y ves que a la banca se la ayuda con no, sé... bueno, pero, ya nos entendemos. La cuestión es y por qué en evidentemente en Lugo estábamos agardando de que se procediera a crear esa plataforma, pero a día de hoy eh Sí. O sea, que está pasando? ¿no? O sea, que é un pouco curioso que nos pregunta, a mí me pregunta moita xente, entón, pasa con eso da plataforma? Vai, Lugo Novo, hai, hai, ahora outra nova que é a de, de, de cidadá, a Asamblea Cidade de Esquerdas. O sea, parece ser que, que o final non vai a, para, non vai a aparecer por aí. ¿no? Vamos a ver, eh, din os analistas políticos que cidades e provincias como Lugo son non máis impermeables, pero tarda máis en chegar este, este tipo de efectos. Non? Somos máis, máis tardíos, digamos, en chegar este tipo de efectos. Pero chegan. E a Lugo tamén van a chegar. Eu participei en algunhas das primeiras xuntanzas... Pero sou porque, pregunto, que E no... hai máis xente do movimento sí. a que estuvo aí metido, Vicente Quiroga estuvo inicialmente tamén. ¿no? Estuvo. E hai xente moi válida aí. E, home, eu creo que os dirigentes veciñais debemos de manternos un pouco a marxe, non? É dicir, non, non tomar unha opción política porque senón estamos tamén de alguna maneira posicionándonos e a nosa misión é representar os intereses dos veciños, dos veciños en xeral unhas veces podemos estar de acordo con unha opción política, outras veces con outra e outras con outra diferente mentre que tú, se si te posicionas xa digamos que posa a camiseta do equipo non sei que, todo é o dese equipo é bon e o dos outros parece que non teñen nada bon eu creo que si, sí, supoño haberá esas dúas candidaturas a de Lugo Novo non? Sí, sí. e a de Esquerda Unida que sí, parece a Asamblea que... Ciudad de Esquerda sí. e a min dá má impresión que calquera das dúas pode ter unha representación preveu unha corporación municipal moi atomizada moi atomizada creo que vai a ser complicada de gobernar, me refiero a, a próxima que vai a vir Despois das eleccións do mes de maio, unhas eleccións nas que, por certo, nosotros sin posicionarnos por ninguna opción política, si sí vamos a ter aí un, un verdadeiro reto, e a que a dous, tres días das eleccións temos unha manifestación. pode Poden ser, pode ser ustedes acusados de, de reventar a campaña. Non, de reventala non Pero de que cada partido se posicione Respeto O que a cidadanía demanda Non creo que naide nos pode acusar de nada E xa teñen o permiso da, da subdelegación do goberno? Bueno, fixemos un primeiro trámite e dixémonos que non podemos solicitar o permiso hasta un mes antes. Falamos de 21 de maio, polo tanto, non se pode pedir o permiso hasta o 21 de abril. Nosotros que somos previsores xa o queríamos pedir eh, estes días, non? Pero bueno, eh, vai haber campaña de cartelería nos próximos días, recordando as demandas do ULA, vamos a encargar tamén próximamente 10.000 bandeirolas, o estilo de Nunca eh, de mi bandeirolas co color vermello, ese color que bombeou o corazón, non falamos de corazón, de hemodinámica, mm. de sangre, bueno, pois pues esa María Vermella, como nos están chamando, pois pues vamos a tratar de engalanar 10.000 balcós da cidade de Lugo e que se visualice esa demanda, unha demanda que, por certo, aproveito además para dicir unha cousa, non queremos ter o máis mínimo protagonismo, e anticipo, anticipo porque estamos madurando este tema. Si se nos concede, permiso, que non entendo por que non se nos deba de conceder, porque isto mmm, non é como na época do franquismo, aquí non se pide permiso para unha manifestación, se comunica que tú vas a hacer unha manifestación, que é distinto, non? Bueno, pois se si facemos ao final esa manifestación, como está acordado por parte dos colectivos facela, eh, eu propondrei a todos os colectivos que ningún de nós vaya nin en primeira nin en segunda fila da pancarta. Eu propondrei que solamente vayan enfermos, xente que está padecendo estas gravísimas carencias. Eh, mira, Eloi, na última manifestación, cando estuvamos diante do multiuso, nos falábamos de 12.000 persoas, a voz de Galicia falou de 8.000, o progreso urbano tamén, outros falaron 9, 10.000 10 persoas. Eu vin xente en silla de rodas, eu xente con bombonas de oxígeno, eu xente nunhas circunstancias que, que me quedei pensando despois da manifestación realmente os temas da saúde, que a saúde non se xoga. Como vai a preparación dos premios milagrosistas deste ano? Pois estamos precisamente ultimando, ultimando xa os nomeamentos, uns premios que desde hai unhas edicións ademais teñen un, un componente que os fixo, digamos, máis populares ainda, non? Porque lle pedimos aos nomeados que elixan a, a canción da súa vida. Entón, dicimos, oi, que non sea unha canción que che guste, porque eu creo que todos temos moitas cancións que nos gustan. Mm. Moitas. Moitas. Afortunadamente. LP, menos. <laughs> moitas. Pero, mm, pedimos, mira, a persoa que lle entregamos o premio, eh, no mundo da cultura, do xornalismo, eh, da medicina, da literatura, da vida social, política, dicimos, elixe esa canción que cando en un minuto, dous minutos, que dura a entrega do premio, que de verdad te emocione, que che pase un montón de imaxens pola cabeza, que que de verdade che traiga un montón de vivencias. Entonces, a xente cando recolle o premio, escuita esa canción, eh, e leemos un, un pequeno currículum de cada un dos nominados, eh eu teño que dicir que, por exemplo, pois pues, Juan Carlos González Juanatei, que tanto nos axudou no tema da hemodinámica, Pois será un, un dos milagrosistas Feliz Areja un, un ciruxano Que además deixou unha pegada eh, bueno, no, na, na sociedade lucense Realmente inesquecible Será milagrosista E como non, para nós Será un auténtico orgullo Que esta casa Na persoa de Loi Caldeiro Este ano, pois seja milagrosista Pois pues moi ben, eh eh a primeira noticia que hai de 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 que van a ser nomeados eh e pois pues é unha primicia para Radio Líder Lugo e para Jornaldelugo.com. E ata aquí chegou hoxe a conversa con Xesús Vázquez eh, en calquer outro momento porque ademais vai a estar eh, nas tertulias, agora xa está preparado para o que faga falta, xa desde ese pequeno eh, contratempo de saúde que xa está recuperado totalmente tamén o vamos a recuperar para, para as tertulias que empezarán a partir da de logo da Semana Santa Moitas grazas, Xesús, por estar hoxe que conozco. Moitas grazas a vosotros por invitarme e un saúdo moi cordial a todos os. Sí.